Atención, camándulas, moito olliño. Vai dar comezo a gala. Estade caladiños e caladiñas. Permanecede nos asentos. Silenciade os móviles e gozade da noite. Fantasmas de sal habitan as sombras. Saben que as últimas mareas esqueceron na praia restos do naufraxio. As mulleres recollen cada noite os tesouros da auga, líquidos e fráxiles. Rebélanse contra a historia. Construen co mar as estatuas que nunca permanezan. As mulleres de mar, con sargaxos de sombras, xorden das últimas mareas e tesen tesouros de auga cada noite contra a historia. Elas que saben que o efémero permanece. Moi boa noite. Que gustazo estar aquí. Que maravilla poder participar nesta festa da música galega. De verdade que estou orgullosísimo. Mirade, eu empezo presentando as primeiras 4 primeiras categorías e vou necesitar un favor voso. Idesmo facer? Que vos sodes, que maravilla. Mirade, aquí o esquema vai ser sempre o mesmo. Vai haber un vídeo dos finalistas e despois eu vou dicir. E o proxecto premiado é... pero non o vou dicir. Aí preciso a vosa voz. Necesito que fagades. Ai la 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 la, ai la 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 lelo. Vos? Maravilloso. Facedelo moi ben, Simplemente vou marcar un pulso, vai ser. Ai la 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 la, ai la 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 lelo. Vos sos? Probamos co pulso. Ben, en ese momento digo o nome do proxecto premiado, vale? Pois empezamos. Imos empezar coa categoría de rock e punk. Vemos o vídeo antes de nada. Isto non estaba escrito, ainda que nos es... Loita amada. Sempre nos unto destino. Broken Peak. Stoned and Pumped. E o proxecto premiado é... Stoned and Pumped.
Wow. Moitísimas grazas. Para nós estar aquí nominados xa é un premio en sí, porque supone ser parte da escena musical galega que está máis viva que nunca, sí ou non? Grazas, por suposto, aos premios Martín Codas, a Músicas ao Vivo, pola labor que fan, pola música, un traballo de verdade moi especial, moi importante, en especial a toda a xente que apoia a Estona Pompei dende o principio. O premio é para eles e para elas. Seguimos facendo ruido, pero esta vez con amor. Compartilo tamén cos compas de Broken Pitch, Loita Armada, e con todas e todas vos, as que levades a música rock and roll, vale? Longa vida. Ben, seguimos agora coa categoría de blues, funk e soul. Vamos co vídeo. Sabela Cereijo, Ayo Negro, Salvador, y aquella mentira que tú me das razón, eres un cobarde. Guillerme Zapata, Estas pedras son para voar. E o proxecto premiado é... Maravilloso. ¡Ayo Negro! Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Para hacer bien el amor y de dónde estás tú. Sin amante, ¿quién se puede consolar? Sin amante, nuestra vida es enfermar. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Lo importante es que lo hagas con quien quieras tú. Y si te dejan no lo pienses más. Búscate otro más bueno, vuélvete a enamorar. Mi madriña. Como sepa Javi, que veño a pelo, non preparei nada, mátame. Non, que nadie grave, A ver canto pesa. Bueno, graciñas, grazas de verdad, porque este proxecto empezámoslo fai tampouco tanto, ainda que parece que fai moito tempo, porque dedicamos moitas horas. Graciñas, de verdad, se me que non sei xa nin que decir. Grazas, porque isto non só é de nós, do grupo, que hoxe non puideron vir, desgraciadamente, xusto hoxe, veñen sempre todos os anos, pero xusto hoxe non, pero este graciñas tamén a toda a xente que nos acompaña, as nosas familias, os nosos amigos que sofren todas esas horas de ausencias, que estamos aí dándolle a música. Moitas grazas, e a ver se meu compi pode seguir mellor que a min. Eu vou ser original, quería agradecerlle a Músicos ao Vivo por seguir apoiando a música e a industria musical galega e darlle a enhoraboa aos nosos compañeros de categoría por estar aquí, que sea un auténtico logro. Así que moitas grazas a todos, vai por vos. A seguinte categoría é a de electrónica. Vemos o vídeo. Galician Army, Quique Varela, Lodge, Premiado é... Galician Army.
Bueno, moitas grazas por este recoñecemento. Para nós estar aquí é un honor. Grazas a Músicas ao Vivo, ás bodegas Martín Kodax. Bueno, queríamos dedicar este premio sobre todo aos nosos pais, ás nosas familias, amigos, no meu caso a miña parella. Bueno, tamén a Gato, Tucker e Antonio que están con nós desde que empezamos Galician Army. A esmerarte por apoiar sempre. Tamén, bueno, queremos acordarnos das nosas compañeiras que participaron en Valuria, que é a representación do noso universo sonoro e, temos a sorte de compartir con amigas é algo maravilloso. Tamén dicir que, bueno, este é un recoñecemento, pero o máis importante creo que é estar todas e todos xuntos, compañeros e compañeras de industria, que temos unha industria increíble, espectacular, e creo que temos que apoiala e, sobre todo, coidala. Graciñas a todos e a todas e vemos nas pistas de baile. Ben, imos agora cunha categoría que me toca a min de cerca, que é a de metal e heavy. Vemos o vídeo. Urco. Keepers. Dalesian. E o proxecto premiado é... Keepers! Bueno, moitas gracias. A verdade que isto nos emociona moito, non estábamos pensando que isto iba a pasar, pero bueno, non me vou a liar. Moitas gracias á organización, aos Freis Martín Kodax, por traernos aquí hoxe, a toda a xente que nos votou despois e que confiou en nós, e gracias a toda a xente por apoiar a música da mocidade galega, porque seguimos facendo música. Moitísimas gracias. Parabéns. Se no abrente deste día poidésemos voar sobre da nosa terra e percorrela en todas direccións, abrangueríamolo portento dunha mañá única. Porque toda esa terra é o voso tesouro e tamén o meu. Porque eu son a raíña lupa. A doar a solis en Fisterra onde o sol se anega. A raíña loba dos brancos de Ourense. A raíña do Monte Pindo de Carnota, a das terras de Iria, do Pico Sacro, a das Nogais de Lugo, a do Monte Lobeira da Arousa, a do Castro Lupario de Francos. A máis antiga protectora da nosa terra e das nosas augas. Non preciso máis altares que as laxes dos montes, e a miña fe susténtase na certeza de que o sol volverá cada día.
O meu cálice está nos cestos que as nosas mulleres cargan o mundo sobre as súas cabezas. Os meus templos teñen a cobertura do inmenso firmamento e as plegarias que agradezo son as das xentes que as súas pandeiradas alegres e as das bestas libres do monte. Como raíña loba, teño a obriga de protexer todo isto, liberalo de intereses espurios. Por iso, cando se achegaron a min Teodoro e Atanasio coa intención de rachar a terra para plantar un ídolo alleo, tiven medo. Tratei de impedilo por todos os medios, de botalos fora, lonxe. Pero ben sabedes que finalmente lograron o seu obxectivo e co corpo do seu apóstolo fundaron Compostela. Desde aquela eu pasei de raíña a traidora, a herexe, a pagá, a perdedora. Pero aínda así, non me resignei a deixar de protexer a nosa terra. E seguín facendo valente durante estes 2000 anos a través das mans das nosas xentes labregas e mariñeiras. Pero hoxe volvo ter medo. Teño medo cada verán, cando o lume corre polas toxeiras. Teño medo cando vexo os nosos montes convertidos en montes calvario con esas cruces inmensas, esas aspas metálicas que brúan ata facer tolear a xente. Teño medo porque as bestas foxen, as poldras morren. Teño medo porque as aves minguan envelenadas polo mesmo ar que respiran. Teño medo porque as nosas augas cheiran a ameaza podre e os peixes nadan desbocados polo río Ulla abaixo. Por iso veño hoxe aquí a falar con vós, con artistas, porque vós tendes o inmenso poder da creación e veño vos pedir que usedes ese poder para protexer o noso mundo. Queredes protexer o noso mundo? Protexer o mundo non admite estar a medias. Protexer o mundo é como un concerto en directo. En canto pisa o escenario xa non hai marcha atrás e hai que estar con toda a enerxía. Queredes protexer o mundo? Sí. Pois entón berrade conmigo con todas as forzas. Protexeremos. Protexeremos. Protexeredes las rías mainas oureladas de Piñeirais. Protexeremos. Protexeredes los cabos e as augas do Mar Bravo. Protexeremos. Protexeré de los ríos, as serras, as montañas. Protexeredes, en fin, canto somos e onde estamos. Pois se así facedes, que a fogueira do Espírito siga alumeando as vosas vidas e que a fogueira do lume non deixe nunca de alumear os vosos fogares. Choreira, dicían non vale nada. Dicían que había cousas que tiñas que cambiar. Dicían choreira, dicían non vale nada. Que tiñas o demo dentro que máis valía sacar. Franca pura, sen enganos, cantos son dos rumores vanos. Dicían choreira, dicían pobre de ti, rodeada de toxos e xestas, así de duras a ir. Dicían choreira, brava magullas e feis, se me agandara brotaches, como non a ser así. Franca pura, sen enganos, cantos son dos rumores vanos. Franca pura, sen enganos, cantos son dos rumores vanos. Pasa, río, pasa.
Piensa que te vas a amar sen fin. Se souberas que extrañeza, se souberas que sufrir. Y lava estas lagrimiñas has de chegar por ali. Y lava estas lagrimiñas has de chegar por ali. Con vos, Paula Romero. Moi boa noite, moita sorte a todas e agardo de verdade poder vervos a todas e todos tocar moitísimo nos palcos do país. Imos agora coa categoría de canción de autor a autor. As nomeadas e nomeados nesta categoría son Antía Muiño, Sangre de Muérdago, Temos que aguantar, pero que Celtia Irevire, por entras un gato mar. E ainda que sopro vento na ría. e o proxecto premiado é Antía Muiño. Ella que vai boa. A Santiago vou, a Santiago vou, como un peregrino polo camiño da ilusión. A Santiago vou, a Santiago vou. Moi boas, bueno, eu non son Antía Muiño, eso hai que decilo, pero teño aquí unha mensaxe de parte dela que, por desgraza, pois está traballando e non podía facer outra cousa. Así que, a ver se non o perdín. Aquí estamos. Moitas grazas. Bueno, non sei se sabedes, eu son da directiva, por eso estou aquí, e son a que teño que falar sempre. A ver. Obrigada. Que ben, obrigada. Bueno, en nome de Antía Muiño, boas noites, compañeiros, compañeiras. Dame moita mágoa non poder estar aquí para recoller este premio para compartir con vos esta festa, pero estamos en plena xira e tocounos un día de viaxe. Agradezo de corazón ás compañeiras de Músicas ao Vivo e ao público o cariño e o apoio. O gallá poidamos entre todos os implicados na industria cultural seguir traballando para construir espazos nos que a diversidade e a riqueza da nosa escena teña cabida. Desexo vos todo o mellor e que a música autoral galega siga sendo un lugar de encontro e de futuro. Moitas grazas. Imos agora coa categoría de músicas urbanas. As nomeadas e nomeados son Quero controlar o reloxo do tempo e que poida pasar lentamente. Hugo Gueceta, Unha nave por riba do ceo e cruzar con... Ahora le toca Habló Pablo, destino conseguir papeles, ser ciudadano argentino. Es ilegal, así vino el destino. Lume de Luz, e o proxecto premiado é Hugo Gueceta. Chegamos a tempo pro vermú na cantina non collía unha vara de bambú. Ali estaba a familia toda, levaban roendo hai máis dunha hora. Saúdos, apertas e bicos e señoras, esta ronda, esta paja, que voten por fora. Vai un paso dobre e outra de Shakira, e racho coa festa todo nun vira-vira. Botei unha peza a cada unha das miñas tías, cunha chea que non me la mía. Con tanto martini vou coller cajarría, e non vou parar porque hoxe é o día. Queres facelo a mi jafaino, gústame a cumbia, gústame o baile. Tengo sabor pero sabe a caldo, non queres roelo pero vas empezando.
Bueno, boa noite a todas, eu ben preparado. Xa sabedes que me gusta a chapa. Nada, primeiro de todo, non vou ver nin para o público porque senón vou me trabucar, entón levo así de seguido. Primeiro de todo, agradecer as adegas Martín Codas e as músicas ao vivo este recoñecemento e o traballo que fan por esta gala. En segundo lugar, grazas tamén á miña familia e amizades por apoiarme sempre, a toda a equipa de Playplan por confiar neste proxecto, e a Iván, Pedro e Aarón, un aplauso para eles, por favor. Por acompañarme neste camiño. Tamén quero lembrarme hoxe de Alex Arnoso e darlle as grazas, xa que sen el nunca tería sido eu musicalmente falando. Agora vou cunha pequena reflexión barra chapa. Como ben dixo Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, si ya saben como me pongo, pa que me invitan. Hoxe estamos aquí para festexar as nosas músicas e creo que debemos facelo, pois hai motivos suficientes para elo, mais sendo plenamente conscientes do que nos rodea. Desde o meu punto de vista, a música galega vive un dos seus mellores momentos históricos, mais tamén fica atrapada nun efecto burbulla que, como todo, acabará explotando. E cando explote, que nos queda? Se falamos de lingua, cada vez hai máis proxectos de música en galego en diferentes xéneros e estilos e conseguindo un maior alcance, mais tamén se falamos de lingua, temos a peor situación do idioma dende o franquismo, sobre todo nas novas xeracións, é dicir, o futuro da lingua. E non o digo eu, son datos obxectivos. Curioso paradoxo, a música galega é un parche nunha ferida que non deixa de sangrar. O resultado das políticas lingüicidas de quen leva desgobernando 30 anos este país. Se falamos dos directos ou dos concertos, cada vez quedan menos salas e festivais de pequeno ou mediano formato afogadas dende a COVID e das que as administracións públicas pasaron ou pasan por completo. Pola contra, temos grandes macrofestivais financiados con millóns de euros públicos e anunciados a bombo e platillo pola Xunta para a promoción turística de artistas internacionais e marxinación de grupos en galego ou proxectos musicais femininos. Ademais, por si isto non fora pouco, tamén están financiados por fondos de inversión que se lucran cun xenocidio maravilloso, o son do xenocidio. Se falamos de medios de comunicación, a canle de Radio Televisión Pública Galega converteuse nun aparato de propaganda do Partido Popular, onde se exerce a censura, persíguese a traballadoras, externalízase cada vez máis contidos. Por iso berramos ben alto, defende a galega. A ver se desta vez non cortan a miña intervención, como no Ceibarrimas do ano pasado, grazas. Doutros medios tradicionais subvencionados por promover o galego un día ao ano, mellor non falamos. Así que nada, quero dedicar este premio a todas as integrantes da Global Sumut Flotilla e pedirvos, compas, que nunca deixemos de falar de Palestina. Quero dedicar este premio tamén a quen fai música polo simple e valente feito de espantar as seus demos internos e axitar conciencias por unha sociedade máis xusta e igualitaria, a quen nunca encherá unha sala Capitol, nin terá non sei cantos miles de ouvintes mensuais, nin moitos follows en redes, nin moitas entrevistas nos medios ou en podcast deses que te preguntan máis da tortilla con ou sen cebola que do teu disco. Ninguén que patrocine ou apadriñe non será amigo de, coñecido de tal ou amigote dos caciques que nos dan 4 migallas do que é noso, pero seguirá crendo en sí mesmo e na súa música, polo simple e valente feito de, sen máis, facer música. Así que nada, desculpas pola chapa. Parece que estou enfadado, pero estou moi agradecido e moi contento deste recoñecemento. Tamén facer aí recoñecemento dos meus compas de candidatura e de todos os compas de músicas urbanas. Precisamos máis mulleres e máis grupos de mulleres en músicas urbanas, e as que xa existen que as chamen os festivais e os concellos, se pode ser. Moitas grazas a todas de corazón. Que viva a música galega, que viva a música galega en galego. Cuba resiste, Palestina vencerá. Obrigado. Imos agora coa categoría de orquestras e grupos de música de verbena. As nomeadas e nomeados son... ¡Arriba! La Matumbá.
Orquestra Bravú Xangai. La Fórmula. E o proxecto premiado é La Matumbá. Pide socorro, niño, estou disposta, cariño, a darte caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridillo, y te manda. Pide socorro, niño, estou disposta, cariño, a darte caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridillo, a ti te manda. No aparcamento parecía fácil, pero moitas grazas á Asociación de Músicos ao Vivo, grazas ao xurado que nos permitiu estar na final con xente como a Orquestra da Bravú Xangai ou a Orquestra La Fórmula, que é un honor para nós, todos os que participastes. Gracias por premiar un proxecto que naceu no ano 1998, que tivo os seus altos e os seus baixos como a vida. Gracias por premiar as casi 40 persoas que integraron a La Matumbá durante todo ese tempo, que deixaron o seu pouso, o seu talento para que nós esteamos aquí compartindo con vos esta festa. Gracias por premiar a verbena de autor, a verbena original, feita dende a experimentación, desde as ganas de transmitir, intentando contar as nosas historias. Espero que disfrutedes moito esta noite. Grazas por saber que estamos vivos, cando alguén hai pouco intentou matarnos xa, algunha xente xa pensaba que non estábamos vivos, estamos moi vivos e agora máis aínda, moi ledos de compartilo con vos. Nada, brindamos esta noite con un viño branco, porque de licor café, non só de licor café vive o home. Moitas grazas. Imos agora coa categoría de pop e indie. As nomeadas e nomeados son... Nadadora. Monte da Pena. Michu da Rocha. E o proxecto premiado é Michu da Rocha. Manda truco. A verdad que, joder, levo unha semana de mierda e este como un puntiño no que estamos moi a justo de estar aquí. Nada, moitas gracias a xente que nos votou, a xente que nos meteu unha de finalistas. Non preparamos absolutamente nada. Ele, Juan Pacheco, toca batería, un aplauso para él. Javier Álvarez toca guitarra, un aplauso para él. O tipo das fotos que parece que non fai nada, pero fai no todo. E Luis Mariano baixo. A música somos todos nós, dende abaixo ata arriba, recordade, vale? Moitas gracias.
María Valteira, xogadora, soldadeira. María Valteira, xogadora, soldadeira. De todo lle chamaban, así como os homes falan. Buscaba vida, na corte andaba e safaba facendo trampa. Tiña que apandar, saber sempre un pouco máis, pois para camiñar non vale solo ficar a olhar. Cartas, tratos con ratas, monarcas, non quero ratas. Eu salvo-me ou esta é miña casa. Indulgencias trouxen, si señor, non as vendo baratas. Beberiño, amigo, corazón, precisas unhas cantas. Corazóns de fel, o mesmo neon den. Toca darlle unha volta a historia. E cuidado que hai ben debate desfrutado desta clase da Valteira, soldadeira, muller adicada, harta viaxa a buscar e protexer súa propia historia, súa gran historia. E cuidado que hai ben debate desfrutado desta clase da Valteira, soldadeira, muller adicada, harta viaxa a buscar e protexer súa gran historia, súa propia historia. Súa gran historia, súa propia historia. Canto bailábamos as soldadeiras. E tocábamolo a dufe, as tarrañolas. Eu tamén sei tanxer a viola. E cantar, e tamén trobar. Si, eu tamén no século XIII compoñía cantigas como a ti. Pero non atoparedes ningunha que sea atribuída a María Valteira. Daquela todas eran de trovadores, homes. Era o que pasaba, así funcionaba o século XIII. María Valteira, parece mentira, sendo de familia fidalga, pero que necesidade tes de botarte aos camiños. É que eu quería vivir, quería viaxar, quería levar vida de xograr, quería trobar. Supoño que conocedes as cantigas que me dedicaron os meus compañeiros trovadores. Puta, bagaxa, meretriz, prostituta, rameira, todas as escoitei referidas á miña persoa, todas. Era a súa maneira de protexerse contra o talento dunha muller. Cantas. Pero isto non é algo exclusivo do século XIII. A ver, xa que sodes tan entendidas en música. Ana Madalena Bach, oístes falar dela? Non. A talentosa compositora invisible que compoñía man a man co seu famosísimo marido Johann Sebastian Bach. E a Marianne Mozart, irmá de Amadeus, seu pai non lle permitiu seguir cos seus estudos, a pesar de ser un portento. Outra invisible, Clara Schumann, a virtuosísima pianista compositora casada con Robert Schumann. Pero como ían ter visibilidade se nin siquiera tiñan identidade propia? E detrás de Baligay está Rosita Scott. E poderíamos seguir e seguir e seguir e seguir ata chegar á gran gala da música galega do século XXI. Máis de 100 de finalistas. Cantas mulleres. Cantas que non sexan solistas. Cantas que toquen a batería, por exemplo. Cantas que non estean nos cánones de idade e de corpo. E supoño que ese é o panorama xeral da música actual, non? Ulas produtoras, as técnicas de luces, as técnicas de son. Cantas dirixen unha banda, cantas dirixen unha orquestra,
Cantas dirixen un conservatorio profesional de música. Mulleres talentosas da música galega, a velas ainas, luz sobre elas. Estamos na gala número 13, número que desde ben antigo está vinculado á renovación. Compañeiras e compañeiros, necesitamos liberdade, diversidade e luz. E porque todo fai falta, tamén orzamentos ben empregados. E agora, con todos vós, Beatriz Ortega. ¿No? Non ven Beatriz Ortega, ven James Rhodes. Boa noite. É um privilégio e uma alegria estar aqui com todos vós, celebrando música tão incrível. Espero que todos perdoeres o meu vergonhento galego. Pero, mira... Queria tentar demonstrar-vos que não sou um forechincho típico. Que vergonha ser a única pessoa que não fala bem o galego. Mata-me, caminhão. Passamos a entregar os prêmios. E os finalistas na categoria de jazz e músicas improvisadas são... Xan Campos, Amor-Odios. María Toro, Mestura. Manuel Cebrián, Puntum. El proyecto premiado es Xan Campos, Amor-Odios. Bueno, graciñas. A verdad que Amor-Odios está sendo un proxecto super bonito, super emocionante. Estamos recibindo moito cariño. Estou moi agradecido. Deixaronme só, bueno, polo menos andaba Paula Romero por aí, que tamén participou no disco. Pero, bueno, que hai moita xente que se implicou un mogollón. Que, bueno, non podo nomealos a todos, pero polo menos a Iago, Virxilio, Falla e Jevi, que son a miña familia e que me sinto moi afortunado de telos aí ao meu lado. Pero, bueno, que toda a xente que participou no disco, que foi moita, que o deu todo aí e que o fixo seu. E, bueno, falando de familia, como dicía unha compañeira antes, para que eu poida ter, ou alguén como a min, poida ter o privilexio de dedicarse á música, hai moita xente ao redor que ten que poñer a súa vida patas arriba, non? Para que o señorito ande por aí de bolos, pois teñen que mobilizarse todos. Entón, bueno, pois iso, moi afortunado, moi agradecido. Parabéns a todas as nominadas e premiadas. Graciñas. Continuamos coa categoría de música infantil. Os proxectos finalistas son
Son animal, animal, son animal, animal. Son animal, animal. Paco Nogueiras. Son animal, animal, son. Ollo Piollo. Golfiños. Non é mentira, pois chivaronme as sardiñas. E o proxecto premiado Paco Nogueiras. Doraemon ten un peto máxico e o gato despacio que chegou aquí. Doraemon ten un peto máxico e o gato despacio que chegou aquí. En fin, ben, primeiro, Fina, estou ao lado de James Rhodes. En fin, o primeiro, aquí estamos desfrutando todas e todos, pero eu creo que debemos darlle un aplauso ben forte a esta banda que nos está animando, que está tocando genial. Dá ganas de unirse a eles. Ben, pois, vou ser breve. Para min é un pouco diferente falar con xente como a vos, porque o meu público normalmente non levanta moito máis disto. Entón, para min, que eu quería dedicarlle a todas esas nenas e nenos que fan que cada vez que hai un concerto convirtamos nunha festa moi especial. Fina, Icía, Xián, levamos un melómano para casa. Quero facer tamén miñas as palabras de Hugo Gueceta, coincido en todas as súas reivindicacións, pero fágovos unha suxerencia. Por favor, tede fillos. É ser posible que canten e bailen en galego, que nos quedamos en chollo. De acordo? Ben, tamén quero mandar un saúdo moi grande a Golfiños, a Ollo Piollo e todos os restos de compañeiros que facemos música para xente miúda. Vivan os premios Martín Codas, vivan Músicas ao Vivo e viva a música do país. Grazas. Continuamos. Os proxectos finalistas na categoría de músicas do mundo son as tardes cos amigos, as noites de desfogar. Lidia India. Non deixalo de intentar. Marta Vidal. Rodearme de gente amable. Abril Fado Atlántico. E o proxecto premiado é Lidia India. Foi nunha casca de banana que eu pisei, escorretei, case caín, mais la xente tras de min berro, marchei o galopín. Foi nunha casca de banana que eu pisei, escorretei, case caín, mais la xente tras de min berro, marchei o galopín. A xente anda no mundo sen ter conversación, se un fala un pouco alto, se falla de educación, e se entra nunha tasca para calmar a sede de Paseo galopín. Dame unha aperta ou algo, Dios mío. Gracias. A ver, que eu son pequeniña, vou no baixar así, un pouquiño. Pois non teño nada preparado, claro. É un pouco pretencioso, non sei que vai pasar. Pero, bueno, quero agradecer este premio a toda a xente que fai posible que a música este viva. Quería, como falou antes Tero Rodríguez, agradecer a todas as invisibles, as que non aparecen, as que non están, pero sustentan e fan que todo isto sexa posible. Por favor, grazas, nosas nais, nosas aboas, todas ese tecido que fai que nós podamos estar hoxe aquí.
Grazas a Músicas ao Vivo, grazas a todos os que apostades pola música en galego, pola música feita por mulleres, a César Yáñez tamén sustento do proxecto, a Juan de Dios tamén o noso produtor que traballou, a Pedro Montilla, a miña filla que está por aí tamén, aí sempre apoiando. Graciñas a todos. Músicas ao Vivo, Martín Codas. E pechamos este bloque coa categoría de música clásica e contemporánea, o meu premio favorito. Os proxectos finalistas son Alejo Amoedo, Ensemble Aletamento, María Mendoza, e o proxecto premiado é María Mendoza. Dolor en tus caricias y cuentos chinos. Yo fui atrapado en mi propia red, como una araña en cautividad. Bueno, a ver, jolín, moitísimas gracias, de verdade. É que non vou parar de chorar. Eu se tiña dous obxectivos. O primeiro era non caer subindo nas escaleras con estes tacóns. Eso conseguido, pero o segundo, é que para min isto é moi emocionante. Eu cheguei a Galicia no ano 2002 e o acollemento foi tan grande, eu quero tantísimo a esta terra que de verdade non vos podedes imaginar. Ai, perdóname. O que supón para min formar parte disto, ¿no? Disto tan bonito, de Galicia que ten tantas cosas bonitas, que tantas cosas bonitas me dá, do meu pobo Esgos, que para min o teño no corazón, maravilla, a provincia de Ourense, por favor, o sea, todos os proxectos de Ourense. Teño que dar as gracias e agradecer a miña familia, non me deixan nomear, pero bueno, Clara, si a miña filla que está aí, que é unha crack, o grupo de Tetas Van, que levamos 15 anos tocando xuntas, aí seguimos, por favor, gracias. E bueno, a toda a xente que me atura, de verdade que é moita, gracias por compartir esta tolemia, que é esta vida que é unha verdadeira locura. Eu tiña que decir, de verdade, de corazón, vivan as bandas de música!
ningún dereito a poñerme aquí así, fea e bella. Non tendes ningún dereito. Os escenarios son sagrados. Son os altares dos artistas. Eu xa non son un artista. Deixei de selo hai máis de un século, cando tiña 44 anos. A Bella Otero xa non existe. A Bella Otero se finí. E acabouse. Pero quen sodes vos? Mirade unha cousa. En toda a miña vida, ni un home gobernou a miña carreira. Goberneina eu soa. E non o ides facer vos agora. Profanadores. Pero con sodes vos para traerme aquí, para que conte a verdade. Pero desde cando aos artistas lles importou a verdade? Impostores, que sodes uns impostores. Por onde se sai daqui? E aínda teñen a poñerse a criticarme. Que cando creou o seu personaxe renegou. Por onde se sai daqui? Cando creei o meu personaxe que renegei das miñas orixes. E cales eran as miñas orixes? Ser pobre, pasar fame, os pés descalzos nas lameiras, a pirola do Conainas esgasando o meu corpo de meniña de 10 anos. E quen non renegaría desas orixes? Por iso, cando fuxín de Balja, vos sabedes onde está Balja? Bueno, colledes en Padrón, se colledes tanto para Catoira como para Caldas, non vos ten perda. Que hai xente de Balja aquí ou? Pois eu, cando tiven que fuxir de Balja, porque tiven que fuxir, inventei a Carolina o máis diferente posible do que eu era. Fíxena rica, fíxena emparentada ca aristocracia e fíxena andaluza. Eleveina ao París da Belle Époque. Porque cando estás nun escenario e te iluminan, podes chegar a ser calquera cousa. E vos deberíades sabelo, non fai falta que me poña na cadeira, que xa marcho. A onde vas? Deixa a cadeira no seu sitio. Oiches, tes uns ollos bonitos, rapaz. No, gracias as que ti tes. Senta aquí, que logo vas. Senta aquí. Mira, el ojo... Déixame aquí un pouquiño para meter... Ai, non che quero tocar as armas. Bueno, quero, pero... O xusto. Mira, ti oiches falar algunha vez da Bella Otero? Sí. Oiches, mira. Triunfei por todas as partes do mundo as que fun. Ves por aí? Mira. Por todas as partes, en todos os escenarios do mundo estiven eu. Mira por aí. E tiven aos meus pés os homes máis poderosos. Emperadores, reis, primeiros ministros. Tamén tiven... Espera que me teño que... Non era por tocar outra vez, pero aquí non podo estar moito tempo, se non basto. E tamén banqueiros, mira, empresarios, de todo. Porcos. Xa sei o que estades pensando, porcos. A vos o único que vos interesa é se fodía ou non fodía con eles. Pois tendes que saber que eu fun a artista galega de máis fama internacional. Fun e sono, porque que eu saiba non houve outra. Nen outro tampouco. E tendes que saber que eu, hai máis de 100 anos, tiña calculada a miña fortuna en máis de 16 millóns de dólares. Que se xuntamos o patrimonio de todos os que estades aquí agora, non vos dá nin pra metade. Mortos de fame, para vir criticarme a min. Aí está. Non, ainda poden aplaudir. Son mortos de fame, pero son agradecidos, sabes? Mirade, levades moito tempo perdido falando de como perdín a miña fortuna. A vos que vos importa? Se é miña. A ti contaroncho de como perdín a miña fortuna.
Contaron. Pódelo reconocer, pero eso son cousas miñas que non interesan a ninguén. E o do cura de Balja contaroncho? Non. Non che contaron o do cura de Balja? Non. Ai, pois eso sí que ten mérito de contar. Espera un momento. Outra vez, perdona. Mira, eu, cando lle cadraba, pois mandaba pa o cura de Balja pois algúns cartos para que os repartise entre a xente máis necesitada. Pero tamén mandaba algunhas roupas dos meus espectáculos, cousas boas, O que pasa que xa eran de espectáculos que estaban retirados. Isto sempre me quedou moi... Voucho probar para que vexa. Ai, mira que cousa elegante. Claro, bueno, con estes damascos, estes brocados, Ai, esta saia tamén era das boas que tiña. Mira que saia. Mira que pérolas que ten por aquí, que brillos, Proba aí, verás que caída ten. Proba aí, verás que caída. Non, é que dá... Aí estaba. Eu mandáballe cousas boas, xa ves que cousas cativas eu nunca tiven, pero eu mandaba para que repartise estas roupas tamén entre a xente máis necesitada. Ai, es que ben che senta, No, ti non é a primeira que pos. Ben se ve. A ver, mira este. Proba aquí. Aí está. Ai, el ojo non era cousa boa, todo o que tiña. Pois todo yo mandaba eu para o cura de Balja. Toma, pon isto cae pola cabeza adiante. Vou quitar esta... Mira. Entón, eu mandáballe ca idea de que repartise os cartos e mala roupa entre a xente máis pobre que estaba vivindo ali en Balja. Pero o cura Carrandán, que se chamaba así, o cura Carrandán, estos brillos, estas sedas, estos abalorios deberonlle parecer, pois, luxosos demais para a xente pobre da aldea. E que fixo? Pois así foi como San Benito de Cordeiro acabou lucindo nas procesións as roupas dunha cortesá de luxo de París. Pero... Para. Vou poñer isto por aquí. Por aquí algún de vos non saberá botar logo unha marcha procesional. Tendes aí marchas procesionais ou non tendes? Porque non foi só San Benito de Cordeiro, Chegou a miña roupa ata a Virxe dos Milagres de Requián, que nin é de Balja nin nada. Veña, botádelle aí que vamos facer unha procesión aquí. Escenario e poñemos a facer espectáculo. Agora Su Garrido Pombo. Garganta, miña garganta de neve, non vou a parte ningunha, que a túa gracia non quede. Estou moi agradecida de estar aquí esta noite, deste convite, moi agradecida de formar parte desta tradición musical, moi agradecida de ser herdeira desta lingua, moi agradecida a xente humilde, sobre todo, que mantivo, que cantou, que bailou, que atoruxou,
que falou esta lingua en momentos moi difíciles. Moi agradecida por estar aquí e moi agradecida por celebrar con vos estes premios que siguen celebrando a nosa música, a nosa tradición e a nosa lingua. E iso ten que ver co proxecto, co vídeo dos proxectos nomeados na categoría que vamos a ver agora, na categoría folk. No ceo falta unha estrela, no ceo non Abril. Alana. Gueto. Cantaré que non somos bailadores e a vida son baile. E o proxecto premiado este folk. Non quero liala en plan Hollywood chungo. Abril. Non preparamos nada. Pois non. Grazas por poder facer música en galego, por moitos anos podendo facer música en galego e música tradicional. Grazas a Ángela, a nosa repre, grazas a Zalo Rodríguez, a Petra Iglesias, as nosas amigas e a toda a xente que traballa con nós e fai posible isto, xa que non somos dúas no escenario, pero detrás hai moita máis xente. E nada, agradecer tamén, por suposto, pois a toda a xente que mantén esa cultura nosa viva, a todos os informantes, os compiladores, a toda a xente que fixo posible que a nosa tradición e a nosa música chegue ata nós e ata futuras xeracións, así que un fortísimo aplauso para toda esa xente que sin elas nós non somos nada. Pasamos ao vídeo dos proxectos nomeados na categoría de música tradicional. Un tobello. Donicela. Carapaz. E o proxecto premiado é... Ai, Dios, madre mía. Carapaus. Bella que vai boa. Sei que tenga morena, eu non sei que a morena ten, eu non sei que tenga morena. Hai que todos a queren ben, hai que todos a queren ben, hai que todos a queren ben. Eu non sei que tenga morena, eu non sei que a morena ten. Bueno, moitas grazas. Antes de nada, realmente non sei se nos dan un premio ao proxecto ou á trayectoria, porque no vídeo que saiu os de un tobello nin naceran, literalmente. Pero bueno, está ben. Moitísimas grazas, Asociación de Músicos ao Vivo. Aplauso enorme para Donicelas e un tobello. Unha honra estar con vos. E
E vou decir eso de que non tiña nada preparado, porque a verdad, collendo o testigo que dixeron as compañeras de Abril, este agradecemento ten que ser enorme para todas as informantas, todas as pandeireteiras, das que recollimos moitísimo, das que facemos as nosas músicas, todas as gaiteiras e os vellos gaiteiros que nos axudaron moitísimo no noso proxecto e axudaron tanto que agora o Quique Varela fai música para que sonen esas músicas nas discotecas, que xa é la hostia. Grazas tamén ás nosas familias por todo o tempo que lles roubamos, que é moitísimo, e como me deixachedes falar a min, apañades con todo o que diga. Antes de nada somos Uxía, non dos que saliron no vídeo, só estamos Oli e eu. Uxía, Oli, Cris, Iago e Pablo, e collemos o testigo tamén, suscribimos as palabras de Hugo Quezeta unha por unha, e non só eso, senón que vos vamos a pedir que cantedes con nós, porque nós, o noso lema, somos jaiteiras, somos revolucionarias, acumúlase nos o chollo para facer letras, que si Palestina, que si os muiños que nos poñen nos montes, que si o idioma, e hai unha cousa moi fermosa que anda por aí, que parece que desapareceu, pero ainda non, así que cantade con nós. Berremos a un tempo con viva voz, non queremos saltri, non queremos non, berremos a un tempo con viva voz, non queremos saltri, non, con forza, berremos a un tempo con viva voz, non queremos saltri, non queremos non, berremos a un tempo con viva voz, non queremos saltri, non queremos non. Moitísimas grazas a todas. E agora van os proxectos nomeados de Banda de Música Popular. Banda de Música Municipal de Celanova. Banda da Escola Municipal de Música de Oleiros. Banda de Música Xuvenil de Torroso. E o proxecto premiado é Banda de Música Municipal de Celanova. Xirarei como a roda do muiño, xirarei nas tuas augas de muller, xirarei un por un os teus camiños, para enamorarte xirarei e xirarei, xirarei como tirizas sequeiras, para buscarte a beirada xirarei, e ben sei que coa miña podeira namorareite xirarei e xirarei, xirarei como a roda do muiño, xirarei nas tuas augas de muller, xirarei un por un os teus camiños, para enamorarte xirarei e xirarei. Queremos compartir, primeiro de nada, este premio con estas maravillosos proxectos, estas bandas, Torroso e Oleiros. Un aplauso para eles. O premio tamén é para eles. Eu sí que traigo moitos agradecementos. Un proxecto tan grande no que sumamos tanta sinerxia, onde estuvemos tanta xente, espero non olvidarme de nada. Primeiro de nada, o cerne deste proxecto é a Banda de Música de Celanova. Cada músico, cada persoa entregaba o máximo. Por favor, un aplauso grandísimo para ele. Este premio tamén é para a bandiña, para a banda xuvenil, para os profesores da escola, para os papás, para as mamás, para os sobriños, os avós, que nos acompañan e que nos dan tanto cariño todos os días. Aplauso grande, gracias Fernando, infinita paciencia, Lucía por coidarnos tanto, Gran Baldo, púxolle voz aos nosos corazóns, Ana, Quique, esa voz maravillosa que engalanou, e o gran Manolo que fixo unha música celestial neste proxecto. Por suposto, non me quero olvidar do noso Jorge, que atou todo para que estuéramos aquí sempre, e sobre todo tamén gracias, moitas gracias ao noso povo, o noso alcalde, que por aí está tamén, a nosa institución, e gracias a todos vos por confiar en nos e por darnos este premio Martín Codas, Músicas ao Vivo.
E remato, non nos podemos olvidar do gran Manuel Curros Enríquez, que sigue vivo hoxe, xeración tras xeración. É unha máxima que temos en Celanova que o que cree na música e nos nenos, cree no futuro. Viva as bandas de música de Galicia! Moitas gracias! E ao noso director, moitísimas grazas. E ademais que hoxe está de cumpleanos, entón invitamos a todo o mundo a felicitarlo. Gracias, Ana. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz. E imos co vídeo dos proxectos nomeados a Artista Emerxente. A tu beleza flotante siempre me tenta. Lula Mora. Apolo 18. E o proxecto premiado, ahora que lle collen xa, a ver, Lula Mora. Moitísimas grazas a todos. Bueno, este primeiro traballo que fixemos, Hogar, conta a historia da miña migración dende Galiza a Canarias. Ali atopo a Silvia, ali comezamos a falar en galego e, bueno, o sea, a cantar, a falar xa falábamos, perdón, que estou moi nerviosa. E entón, bueno, para nós é un placer como traer esa música feita en Canarias de volta a casa e que iso teña un valor aquí, fainos moi felices. Así que... Bueno, yo todavía no hablo gallego, aunque toda la familia de Sara me habla en gallego y estoy intentando aprender, pero por si acaso yo me lo escribí. Y bueno, pues queremos agradecer a nuestras familias, a amizades e a toda a xente que formou parte neste camiño, a Carles e Alberto, a nosos managers, por abrirnos as portas. Nada, muchas gracias a los Martin Kodaks y a Música ao Vivo. Sí. E nada, suscribirnos a todas as mensaxes, as reivindicacións das nosas compañeiras, Galiza Ceibe e Palestina Libre. Carolina en unha tola. Para, aquí debe de haber algún erro. Por qué? Supostamente, no programa poñía que eu saía aquí a botarlle a Carolina e saía a Carolina a bailar.
Home, pero é que eu son a Carolina, a que se enfrenta o cura, o que se enfrenta a Iglesia e o coronel da Guardia Civil e o que faja falta. Que, por certo, non sei quen manda aquí, pero xa vai sendo hora de que se lle faja na gran jala da música galega unha homenaxe a Carolina. Por todo o que o tendes pasado ben nas vosas xoldras cantando a miña conta, Home, tempo era. Pero non quero protagonismos, non só para min. Teño moitas outras compañeiras que tamén merecen esa homenaxe. A Rianxeira, aí onde está. Lela, incluso, momentos máis íntimos. Carmiña, Carmiña, Carmela. Palmira, miña Palmira. A vella do tempo dos mouros. A capadora que capa os homes que vive no campo de Noia. Non? Forte aplauso a todas elas! Home, nunca nos acordamos delas. Pero, moi ben, pero ti non podes ser a Carolina porque non levas un lagarto pintado na saia. Bueno, eso dimo mirando á cara un jaiteiro que leva ao lombo dúas jaitas. Pero que literal me es, por favor, que literal me es. Que eu non levo un réptil aquí debuxado na miña saia. O lagarto é o que baila comigo, sabes? E xa non che vou dicir cal é o rabo que xa sabes tanto como a min. Vale, xa vou caendo. Entón, é como a copla esa que di... Eiche de tocar las punchas, miña carrapucheiriña. Eiche de tocar las punchas, miña carrapucheiriña. Eiche de tocar las punchas, o sol da miña jaitiña. Eiche de tocar las punchas, o sol da miña jaitiña. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Home que ha de ser home, ha de ter la man lixeira. Home que ha de ser home, ha de ter la man lixeira. Para coller unha rosa, sen avalar a roseira. Para coller unha rosa, sen avalar a roseira. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Inda me lembro me niña daquela noite de verán. Inda me lembro me niña daquela noite de verán. E me untaba las estrelas e as areas do chan. E contaba las estrelas e as areas do chan. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Carolina ten un niño entre as tellas do tellado. Carolina ten un niño entre as tellas do tellado. O niño da Carolina, cando chove está mollado. O niño da Carolina, cando chove está mollado. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Ua, la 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 la. Moitas grazas. Con todos vos, James Rhodes. Estás aí? Que non. Que é Beatriz Ortega. Moitas grazas. Boas noites, buenas noches. Grazas a todas e todos por estar aquí nesta noite tan especial. Grazas a Músicas ao Vivo por invitarme a participar nestes premios Martín Kodax, que xa cumpren nada máis e nada menos que 13 años.
hasta aquí llega mi momento galego. Muchas gracias. Como directora gerente vengo en representación de la Federación Es Música, la organización que representa a todo el sector musical, desde las salas, los promotores, hasta los músicos, managers, productores, festivales, discográficas. Una alianza concebida para visibilizar y potenciar el valor incuestionable que tiene la música en nuestra sociedad. Es Música reúne a las principales asociaciones del sector, tanto estatales como autonómicas. Representa a más de 125.000 profesionales y empresas y ha logrado lo que nunca antes, sentarnos en una misma mesa e imaginar un futuro juntos. Y ahora sí, vamos a hacer entrega del premio a la categoría Organistrum Proyectos de Comunicación y Divulgación. Y para hacer entrega del premio está con nosotros Rafael Domínguez, vicepresidente de la Diputación de Pontevedra. Y los nominados son... Galicia en concierto. Canle de Rodri Miguel. Crónicas que non se leen. Fogar dos festivais. E quedan a arder na memoria. Cada concerto é unha historia que arde. E aquí contamos o lume para cando se apagan as luces. Y el premio es para Galicia en concierto. Bueno, hola, cando un gran amigo che pide un gran favor, pois telo que facer, así que non che queda outra. Vou ler o discurso de Rubén. Bueno, primeiro quero dicir que estou moi orgullosa del, que é un gran amigo, que leva moitísimo tempo no mundo da música. A música é un motor para él, para todos os que estades aquí, seguro. Así que nada, vou ler o discurso que me enrollo. Bueno, moi boas. Eu son Paula e vou ler o discurso de Rubén, que por motivos de saúde non está en condicións, que eso dixo el, pero bueno. En primeiro lugar, dar unha enorme aperta aos dous proxectos finalistas, Fogar dos Festivais e a Canle de Rodri. Todo un honor poder compartir a final con eles. Dar as gracias ao xurado profesional por escollerme como finalista e todo o público e membros da Asociación de Músicas ao Vivo por votarme e facerme vencedor desta categoría. Toda a xente que me coñece sabe da miña loita dende hai varios anos contra unha dura depresión e dor crónica e gracias a este proxecto manteño a mente ocupada e afastada de pensamentos negativos porque a música é sen dúbida a mellor medicina que hai. Eso suscribo. A música é curativa e reparadora. Son xa 12 anos dun proxecto persoal que naceu sen ningunha pretensión e quería agradecer a toda a xente que me apoiou nos inicios, a meus pais, a Raquel, amigos e toda a xente que colabora e colaborou no proxecto coa súa arte, xa sexa en forma de fotografías ou de crónicas de concertos. En Galicia Concertos seguimos apostando por apoiar todo tipo de concertos de forma desinteresada, porque para quen os fai cada concerto ten a mesma importancia, sexa para 20.000 ou para 50 persoas. E así seguiremos apoiando sobre todo a escena galega que está vivindo un dos seus mellores momentos. Grazas de novo a todas e todos, a xente que me acompaña esta noite, familia, amigos, a miña psicóloga Ana por poñer algo de orden nesta cabeciña, a todos, bueno, nos vai falta, e conseguir que siga adiante co proxecto, sobre todo a Paula por ser a miña voz esta noite. Gracias a todos e a todas, aquí viva a música. Graciñas a todos. Y seguimos ahora con la entrega del premio a la categoría Organistrum Salas. Entrega el premio Jacobo Sutil, director de Agadic. Y los nominados son... Sala Capitol.
La fábrica de chocolate. Crazy Cry. Y el premio es para ¡tachán! Sala Capitol. Desde que me dejaste, la ventanita del amor se me cerró. Y desde que me dejaste, las azucenas han perdido su color. ¡Ey! Tengo el alma pedazo, ya no aguanto esta pena. Tanto tiempo sin verte, es como una condena. Bárbaro, moitas gracias. Estamos encantados de estar aquí, non sabíamos que tiñamos que dicir. Podemos ter un show tipo Tonechos, pero simplemente agradecer e compartir este premio cos finalistas que estaban esta noite con nós e ademais estendelo a todas as salas que fan música en directo e, por suposto, a todos os artistas que andan por aquí, que vivimos nun país cheo de creatividade. Moitas gracias. Bueno, grazas ás músicas e os músicos que actuades nas salas, e só vos quero pedir pois que asistades aos concertos, porque vos botamos moito de menos, vale? Entre todos vos, sabes? E tamén que vos mezcledes en estilos musicais, porque agora somos grandes observadores, Andrés e eu, e observamos que os que van ao heavy non só ven heavy, os que van a tradicional só van a tradicional, os que van a rock, a música é todo música, é como se dis que che gusta a comida e só comes caldo. Entonces, investigar, experimentar, encher de as salas, e vos sodes parte deso, vale? Grazas. Y por último, vamos con la entrega del premio a la categoría Organistrum Festivais. Para hacer entrega del premio, Eva Villaverde, teniente alcalde del Concello de Pontevedra. Y los nominados son... Festival Artificial. Surfing del Erez. Festival Alternativo Millo Verde. Y el premio es para... Contamos con un... Festival Alternativo. Bueno, boas noites. Joder, que guai. Fai 4 días que rematamos o noso festival e, dende logo, non hai maior clausura que recibir hoxe este premio. A terceira vai a vencida e nos tocou. Increíble. Grazas a Músicas ao Vivo, grazas ás bodegas Martín Kodax e gracias a todas as persoas que fan posible que o noso festival se leve a cabo. É moi bonito atoparnos hoxe con xente amiga do noso festival. Parabéns ao Surfing del Erez, parabéns á Artificial e de hoxe nun ano. Grazas. Unha cousiña máis. Dende o Millo Verde queremos poñer en valor o traballo asociativo, asociacións culturais que moven as vilas e os povos, e o que temos que fomentar é axudar dende as administracións. Así que, máis albariño e menos son do camiño.
Eu e máis ti compañeira, eu e máis ti camarada, eu e máis ti compañeira, facémola foliada. A actual directiva da Asociación Músicas ao Vivo leva máis de 4 anos dedicándose voluntariamente a traballar polo ben común. Traballar polas compañeiras, polas camaradas e polas foliadas. Creo que é de xusticia poética que llo agradezamos. Sheila Patricia, presidenta. Javi Castro, vicepresidente. Pati Castro, secretaria e tesoureira. E Silvia Penide Bogal. Digo de novo, benvidas e benvidos a esta 13 edición dos Premios Martín Codax da Música, que se di pronto. Aplauso para esta música nosa. Trece anos de Premios Martín Codax e 18 anos xa de unha asociación da que formamos parte e da que algunha de vos formaredes parte a partir deste ano, e que ven traballando en prol da profesión que sentimos que é a máis bonita do mundo, a dos músicos e as músicas. Esta é a casa de todas vos, sentídevos así, se de parte. Moitos parabéns aos proxectos premiados e finalistas, é moi emocionante que che dean o premio. Hoxe é un día de visibilidade, é un día noso, un día de que a música galega, ademais de atoparse, de reencontrarse, de apertas e saúdos, poñemos no centro o feito da música, da nosa música. Deixándonos dar as grazas moi rapidamente novamente a estes proxectos. A Tero Rodríguez, podedes lle dar un aplauso enorme, ao Grupo Never Loura e a Laura Lamontán pola súa música. O máis importante, a toda a equipa técnica que fai posible este día e que dá mostra dos grandes profesionais, podedes seguir aplaudindo, en especial a Inés Portela e a Rubén Capelán. Grazas, Víctor Lorenzo, polas melómanas, os premios que entregamos a todos os gañadores desta edición, e grazas tamén á Oficina de Músicas ao Vivo, sin a cal nos non faríamos absolutamente nada. Con ela, Yolanda Bollosa e Manu Alonso, que están por aí salvándonos a vida continuamente, a nós e a vos, inda que non os saibades. Grazas ao xurado polo seu cuidadoso traballo na primeira fase de votacións, da que saíron os 3 finalistas para cada categoría. Nesta edición estivo formado por Isidro Otero, Blanca Pereira de Rumia, Marta Orjales, María Domínguez e Luís Pardo. Tamén aos socios... Aplausos, sí. É o momento! Tamén as socios e socias de Músicas ao Vivo e público xeral pola súa participación na fase de votacións. Votade, por favor, máis de 4.600 votos. Creo que mostran o interese na nosa música moi claramente. E como en cada premio e en cada evento que temos que agradecer profundamente aos patrocinadores, colaboradores que levan máis dunha década apoiando a nosa música. Grazas, vamos nomear un a un. Eles son as bodegas Martín Codax que nomean estes premios, a Axencia Galega das Industrias Culturais, coa Xunta de Galicia, o Concello de Pontevedra e a Deputación de Pontevedra. Agradecer tamén a colaboración de SGAE e especialmente a CRTVG que nos está transmitindo. Podedelo ver online. Eu, cando estaba en pleno posparto, vino pola retransmisión. Como vimos repetindo durante estes anos, o obxectivo principal destes premios é visibilizar a creatividade musical de artistas e de bandas en Galicia, poñer en valor ese potencial da nosa música como sector estratégico dende o punto de vista social, cultural e, moi importante, económico. Preto de 450 proxectos inscritos nesta edición dan boa mostra da fenomenal saúde que temos, a música galega, aínda que sabemos que só é unha pequena mostra do que se fai no noso país. Recordade que despois da gala continuamos a festa, gracias a Pati, no Bar o Diaño da Zona Bella. Tendes festa? Esta directiva preocupouse da festa, que era moi importante. Despois podedes tomar ali os chupitos. Como cada ano, queremos aproveitar esta pequena ventá
para poñer en valor o traballo, os obxectivos históricos desta asociación, que son traballar pola dignificación da profesión, poñer en valor o traballo das persoas adicadas ao sector musical, vos, a promoción da profesionalización da nosa actividade e a difusión da cultura musical de Galicia. Ademais, nestes anos puxose en marcha, como ben sabedes, a cooperativa de músicos que está aí para botarvos unha man. Se necesitades facturar, sempre estades aí en contacto coa parte da cooperativa, que non somos nós. Participamos tamén en proxectos máis alá das nosas fronteiras, como a Unión de Músicos, acabamos de ter aquí parte dela. A Federación Estatal de Asociacións de Músicos agora forma parte tamén da Federación de Música de España e tamén no proxecto europeo de cooperación transfronteiriza EUTER-PADN, que ten como obxectivo principal explorar o impacto terapéutico da música en persoas maiores, co deterioro cognitivo ou con dano cerebral. A música vai moito máis alá do ocio e do entretenimento. Isto creo que é moi importante. Vamos darlle un aplauso, ainda que sone a chapa, como decía Hugo, pero é importante. Temos unha cousa moi clara, a loita é colectiva. Podelo dicir comigo, que hoxe cantastes e falastes moito. A loita é colectiva. A loita é colectiva. Ese é o lema, vale? É moi importante. A nosa responsabilidade é estar unidas, asociádevos, participade nas asambleas e facede chegar as propostas, porque moitas veces as asambleas son moi pequenas e poden ser moi grandes, podes aportar ideas aí. Quero dicir que hoxe esta directiva Día Deus a estes 4 anos aquí, viredes outra xente con moita máis enerxía e ganas e frescura, e quero dar as gracias especialmente aos meus compis, a Silvia Penide, a Pati Castro e a Xavi Castro, pero ademais foi o cumple de Pati, así que... Non sei se queres decir algo antes de que siga. Foi un placer para min estar con vos. O mesmo de... Pelexamos, amámonos, fixemos todo xuntas, pero fixemos o mellor que puidemos e subemos. E somos de diferentes sitios e nos supemos entender. Sí, así foi, así foi. Viva o traballo asociativo que dicían por aquí antes. Non podemos deixar de resaltar, como sempre, as eivas que temos, porque as hai. Seguen afectándonos profundamente como colectivo, máis ainda no contexto deste supermega capitalismo no que casi todo vale en contraposición co sentido intrínseco da cultura. A cultura é moi importante. Hai unha precariedade xeral, ainda que vivamos un grande momento. Hai incumprimento da legislación laboral. Hai que ir dados de alta aos sitios. E hai que pagar a xente para que poida ir dada de alta. É moi importante. É como de caixón, non? Pero igual que no McDonald's, vaya, ti traballar. Bueno, a música é un valor cambiante, falta peso ás veces na cultura de proximidade, no pequeno formato. É difícil emprender de cero e os artistas emerxentes teñen moito mérito. O reto da inteligencia artificial, bueno, pois traenos algúns atrasos, hai que ser intelixentes coa inteligencia artificial. Eu repito, isto digo eu, non o decimos en colectivo, pero creo que me apoian profundamente, que ten que haber máis mulleres nos lugares onde a música estea e todo en xeral. Habemos poucas aínda. É importante reforzar a contratación de proxectos galegos. Quero ter máis bolos, e vos tamén. Eu quero ter máis bolos, por favor. Necesitamos máis bolos os proxectos que facemos música en galego. E dende aquí... Bueno, a un tobello non lle dou máis bolos aínda, que non dá feito. Veñan máis para todos. Poñamos o talento galego no centro. É necesario reflexionar sobre a progresiva concentración das producións e da oferta artística de masas, clarificar as axudas públicas que sexan opacas, vencelladas a burbulla desta festivalización que xa apareceu aquí. A cultura é importante, temos que non descoidar ao público tamén, e creo que a nosa Constitución, non sei se o sabedes, pero temos a cultura é un dereito como a cidadás deste Estado. Así que, bueno, en conclusión, poñer os músicos e as músicas no centro. Somos os que facemos música, non somos membros da asociación porque facemos música, somos industria, pero sobre todo somos cultura.
Canta miña compañeira, canta. Canta miña compañeira, que hoxe vístome de gala, e ai, déixame subir ao carro carretero, déixame subir ao carro que me muero pola música do país. Perdonadme. Non podía marchar destes 4 anos sin cantar. Estiveme agarrando todos estes anos, tiña que cantar. Chamádeme para colaborar. Aquí teño algunhas palabras que son de Pati e creo que é bonito que peche Pati con estas palabras que aquí poñen. Di, pois, que hai que asociarse e poñer o talento galego no centro, porque sen nós non hai música, recordádeo, somos a cultura. Moi boas noites. Antes da entrega deste premio honorífico que deu moita chicha a este ano de premios, foi decidido en Asamblea Xeral, como sabedes, pois antes desto solicitamos a presenza no escenario de Xoán Allegue, o presidente das bodegas Martín Codax. Bueno, boas noites a todos e a todas. Dende Bodegas Martín Codax é unha enorme honra seguir acompañando un ano máis os premios Martín Codax da música. Para nós, estes premios representan moito máis que unha gala. Representan a creatividade, a identidade e a forza cultural dun país que entende a música como parte esencial da súa maneira de sentir e de vivir. Levamos moitos anos apoiando a cultura galega, porque forma parte do que somos. Cremos na xente que fai música dende a verdade, dende a ilusión e dende a paixón, nas persoas que empezan, nas que levan toda unha vida en riba dun escenario e en todas as que fan posible que a música galega siga emocionando xeración tras xeración. Porque ao final, tanto a música como o viño teñen algo en común, fanse con paixón, con paciencia, con identidade e con moita verdade. Por iso é tan especial estar aquí unha vez máis. En esta edición tamén queremos ter unhas palabras para a actual directiva de músicas ao vivo. Este ano pechades unha etapa e creemos que é importante agradecer todo o traballo realizado durante estes anos. Porque detrás de todo isto hai moitas horas, moita dedicación e moita implicación para conseguir que estes premios sigan medrando e que a música galega continúe tendo un espazo de encontro, de recoñecemento e de visibilidade. Grazas polo traballo compartido e por todo aportado á música galega durante este tempo. Tamén queremos felicitar a todas as persoas nominadas e as premiadas nesta edición. Grazas por seguir creando, emocionando e facendo medrar a música galega dende estilos, voces e proxectos tan diferentes. E agora chega un dos momentos máis especiais da noite. O premio honorífico desta edición é para unha banda imprescindible da música galega, capaz de marcar a varias xeracións e de converter as súas cancións en parte da vida de moitísima xente. Imos ver este vídeo dedicado aos merecidísimos Premio Honorífico Martín Codax da Música 2026, Os Suaves. Adiante vídeo. ¿Cómo empezó todo? Muy sencillo. Papá, cómprame una guitarra. Papá, cómprame una guitarra. Son muy caras, son muy caras. Y me compró esto. El grupo
Después éramos una pandilla, nos reuníamos en una casa del monte y a tocar lo que les gustaba. A mí me gustaban los Ramones, y tocaba Havana Fair, Hey Ho, Let's Go. Pero teníamos un amigo que tenía el dueño de una discoteca que se llamaba Long Play. Y entonces dice, pues, oye, ¿por qué no venís? Ya que estáis haciendo un ruido infernal allí en el pueblo. Y por lo menos, por primera vez, al morir te puedes decir, mira, yo toqué en un escenario. Y dije, pues sí, ¿a cambio qué es? A cambio, copas gratis, que luego se arrepintió. En aquella época giraron los Ramones por Europa. Les salió el concierto en La Coruña. Y estaban buscando un grupo suicida. Pasamos de tocar para 10 personas, para tocar para 10.000. Tocamos en Argentina, en Berlín, en Edimburgo, en Londres, Madrid, Barcelona, en Bilbao, esos sitios me quieren mucho, y Valencia. Fueron más de 1000 conciertos en muchos años y entonces estuve en muchos sitios. Los seguidores pues tenían como un ritual, iban a mis conciertos, iban a todos los conciertos, los veía siempre, allí iban a los sitios más lejanos, a las Islas Canarias, hacían excursiones, pues iban con las motos y todo eso, y todos con las camisetas, con los tatuajes. A mí me gustaba el directo, pero pasaba muy mal antes. Me ponía muy nervioso, pero una vez que empezaba el concierto sí era, y sobre todo cuando salía bien. Entonces era... Escribo como puedo, hago mis letrinas y tal, pero siempre tengo una historia de algo que leía. Me salen historias tristes, le digo porque la vida es triste. En la playa de Salinero estaba llena, había miles y miles y miles de personas. Digo, uno de los mejores conciertos de mi vida. Y cuando, después del bis, que ya todo programado, cuando estaba diciendo, adiós, muchas gracias, volveremos a vernos, había un agujero, hice así, y de repente me vi volando. Estaba en el suelo y decía, tengo que hacer otro bis, tengo que hacer otro bis. Es un orgullo, estoy muy contento, me hace recordar otra vez vuelta a los premios, los grandes premios, que es uno de los grandes premios, quizá de los grandes que me quedaba. Estoy muy agradecido, es una buena manera de terminar. Entonces, mejor que volando, mejor que volando en la playa de Sardinero, es mejor esto. Recibide con un fortísimo aplauso a los Suaves. Donde se afoga o sol, e vai pechando os ollos para poder ollar millor. A choiva xa se afastou, despertaron as estrelas. Veño camiño do ceo, moito máis que o da terra. Bueno. Ya veis, yo tenía algo escrito, porque últimamente ese médico alemán, ¿cómo se llama? Tengo problemas con él. El doctor... Ese. Entonces, ya que hablé demasiado en el vídeo, voy a tratar de ser breve. Palabras para Martín Kodax. Buenas noches, amigos.
Se suele decir que una persona no sabe si su vida ha sido buena hasta que cada uno de los años que soporta se van haciendo cada vez más pesados. Es entonces cuando van llegando los premios y los reconocimientos, aunque yo sigo pensando que el mejor premio siempre es el que da el tiempo. Pues en esos estamos. Tal día como hoy, me gustaría poder recordar una de las 7 cantigas, solo 7 quedan, del Sograr das Rías Baixas. ¿Acaso por ser la única de la que no se conserva la música, me atrevo a entonarla sin sentir mucha vergüenza? Espero que la escuchéis como si fuéramos buenos amigos. Hai ondas que eu vin ver, si me saberedes decir, por que tarda meu amigos en min? Hai ondas que eu vin mirar, si me saberedes contar, por que tarda meu amigos en min? Gracias. A ver, non trouxe nada preparado, o sea que non vai me sair pois pouca cousa vou dicir. Primeiro, lembranzas, recordos. Os guitarristas Ángel Ruiz, cabezas, Hermes logo me voy, Hermenegilda logo me voy, o baterista Ángel Barrio e o técnico de son Moncho Lusquiños. Esos díronlle vida e continuidade a unha historia que empezou, gracias, unha historia que empezou nos anos, na década dos 80, e que díronos continuidade. Despois, agradecementos, especialmente o responsable e doño moi agarimoso, Martín Codas. Gracias. Dixéronme que de apellido era Xeneroso. Todo, supoño que a banda maravillosa o Pandilla, non sei o que sodes, pero bueno, igual. Os que votaron por nós, a organización de O Vivo. E despois, bueno, pois aos meus irmáns, a miña familia, sobre todo porque con eles dediqueime a música para estar lonxe e viaxar tocando por aí, para non velos. E entón aí agradezco, bueno, son así de rariño, que queredes. E nada máis, gracias por todo. Si, unha cousa quería decir, é verdade, felicidades ao Deportivo. Felicidades ao Celta, que está en Europa. Poucos o escoito por aí, E felicidades a Unión Deportiva Ourense, que o domingo vamos subir. Está claro? E a próxima temporada xogando co Celta e o Deportivo. Xa vos lo garantizo. E nada máis, só dicir unha cousa, e isto son o máis sincero posible. Seguide a frase que un día eu escoitei: quen ama a música ama a vida. Gracias. Bueno, en principio eu coleime, está claro, non? Eu coleime, non. Solo quería dicir 3 cosas. Tócame a parte sentimental. Primeiro, todas as guías, todas as páxinas, miles de páxinas que hai no mundo falando do Suave, bla, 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 dicen, los Suaves fueron fundados por 3 hermanos. José Manuel Domínguez. ¿Dónde está? Bueno, sí, José Manuel Domínguez, Carlos Domínguez y Javier Domínguez y un andaluz de Jaén. Es mentira. Los Suaves fueron fundados por 4 hermanos. El Ángel, que murió, que en paz descanse, era un hermano para mí y para nosotros. Era mi otro hermano, ¿vale? Y la otra cosa... ¡Ay, es verdad! Perdón, me acordé. Tengo que reivindicar una cosa, que cuando fue el concierto de los Ramones, al día siguiente, La Voz de Galicia ponía: el batería, yo, presa de un ataque de nervios, intentó desnudarse en el escenario. A ver, intenté desnudarme en el escenario, pero no presé un ataque de nervios, estaba todo contento. Pero sí lo intenté, por supuesto. Eso es verdad. Es cierto. Y
Sí. Ya, corto. Y lo último, ya cambié del gallego al castellano porque me emocioné, pero puedo volver, té razón. Atreviuse Rodes, eu tamén. Bueno, vamos a ver, entonces, sempre que había un programa destos, sentado na televisión decía, e tú que vas decir se un día subes aí arriba? Pues, vou no decir, o sea, gracias, sou un privilexiado, vou no decir. E es, dúas cousas, primeiro, papá dunha aldea de Bande, mamá dunha aldea de Entrimo, si estuvieran hoy aquí fliparían. E lo otro, fliparían. E o último que quero dicir es, Isabel, Víctor e Olga que estás aí, os quiero. Gracias. Traballo virado. Chegou a hora do alboroque da gran festa da música galega. As premiadas, lembrade que antes de marchar tendes que subir ao escenario a facer a gran foto de familia que dea conta desta noite histórica. Parabéns a todas as persoas e entidades participantes, finalistas e premiadas. Parabéns e moitas grazas aos equipos técnicos que producides e mantedes todo isto. Parabéns e moitas grazas a todos e a todas vós por facer que teñamos un patrimonio musical neste país tan rico. Parabéns e moitas grazas a todos vós por non esquecer nunca desde onde e para quen somos artistas e somos industria cultural galega. Que o talento vos siga acompañando e que non vos falten contratos. Aquí poñemos o ramo a 13 gala dos premios Martín Codas da música galega que foi conducido por Tero Rodríguez coa música. Moitas grazas. Moitas grazas. Coa música ao vivo de Laura Lamontagne e a orquestra Never Loura. Allá da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila, o lagarto daño o rabo. Baila que Carolina, dime con que baila che. Baila y come o amor, baila y come o amor. Baila che Carolina. A Carolina é unha tola que todo fai do revés. Vístese pola curro da Carolina non colle carro pechado. Non vai entra Carolina cose un cocho polo rabo. Bailei, sí señor, dime con que bailache. Bailei con meu amor, con teu amor Carolina. Non volvas a bailar porque che levo casa. É moi mala de bailar con teu amor Carolina. Non volvas a bailar. É moi mala de bailar.
A sacar a foto, tú.